Ortiz. Verano, pues. El verano es aquí. Ti é que estás colaborando e con quen? Eu a cortar árboles con Lucas. Cortar árbores? Sí, con Carla para facer unha estructura, Marco e Anxo. Ah, e que me dis da tarde e das túas sensacións? Que está mellor que estar en educación física facendo acrosport. Bueno, vais a enterar David, Pois porque isto vaise distribuir polas redes mundiais. non pasa nada, é a verdad. Non pasa nada? No. Bueno, vale, pois. Sobre la tarde, pues nada, y vieron estos 4 árboles, todos pensaron en hacer... ¿Qué pensasteis en hacer? En teoría era como unha cabañiña. Sí, como una cabaña, pero como íbamos a intentar ponerlos como si fueran a presión, en plan, justo así, pero realmente no tenemos esa... Ferramentas. Exacto. Entonces pues decidimos hacer como esta Un banco. estructura para poder, por lo menos, sentarnos. Ajá. Sensacións? Potencia o traballo cooperativo. Sí. Pero ti como te sentiches relaxado, A tranquilo, veces conectado? un pouco porque non encaixan as cousas e Xa. algo canto. Ajá. E ti, Marco? Eu opino o mismo que os meus compañeiros. Esta é a nosa obra. Trátase dunha plataforma de paus para sentarse ou por o que sea, que ten a función dun banco. Si cando alguén veña de festa por aquí, pues pode topar aquí. Sentarse. Estamos rodeados de natureza, estuvose bastante ben e agradable. Eu ocupeime en axudar a Andrés e máis a Carla en poñer os paus. Divertímonos bastante e estuvo bastante entretida a tarde. Estuvose ben, polo tempo e todo eso, e pois a compañía tamén. Cansa moito todo isto, pero polo general estuvo ben isto. Sí, más o menos. Disfrutaches logo, non? Sí, eso no falta. Eso sí, muy cansado, bastante sudado, porque además, después de, bueno, a la mitad de esto me fui a ayudar a otros grupos. O sea, que non paraches en toda a tarde, de aquí para para lá. No paré. Que guai. Me podrían llamar el cabecilla. El cabecillo. Non sei, o que dixe Valo tamén, que boa compañía cos amigos. Eso é importante. Sí. Nada, pois viñamos e hacemos unha idea en concreta, acabamos sacando isto, dentro da disposición do árbol. Sí. A daqui non é unha idea fixa do que pode ser, pero, bueno, vendo estes dous árboles, estas dúas ramas que salen que se cruzan aquí, pode imitar como o ADN do árbol. O ADN do árbol? Sí. Ajá. Moi ben. Bueno, que tal? Ben? Ben, sí. Pois o primeiro, un pouco aburrido ao principio, porque ao acabar de comer ainda non me baixara a comida e xa estábamos a subir o monte para arriba. E despois foi unha cousa que se nos ocorreu a mí máis ao meu compañeiro, Alex Castro, e empezamos a poñer paus en sentido hasta que cobraron un sentido que era como unha estrutura dunha persoa. Foi unha excursión que fixemos en plan aquí nunha zona rural, onde íbamos a facer land art, que consiste basicamente en facer obras de arte, pero ca natureza, sen facerlle daño á natureza. Eu, por exemplo, con o meu compañeiro César, fixemos unha especie de humanoide, por así dicirlo de alguna forma, con paus. Metémolos nun tronco e a partir de aí, con un par de ramas, fomos colocando e fixemos aí a figura humanoide. A sensación bastante boa, estar así na natureza, cos compañeiros, pois bastante agradable. Que opinas da tarde que estás a pasar aquí? Opino que está moi ben que veñamos a crear, o sea, a desenvolvernos, a crear, pois, nós aquí na naturaleza. Pois non sei, eu creo que é unha tarde pois moi boa. Sí, que lo pasé bien y es una experiencia muy buena, ya que aprendes a hacer cosas creativas que realmente no necesitas unos materiales en sí ya que tengas aí, sino que tienes que buscarlos. Pois fixamos unha coroa, verdad que sí? Sí. Unha coroa na que traballamos, eu me suxía, e el, noso compañeiro fixo moi pouco, pero fixo algo.
e sentímonos realizadas. Ti como te sintes? Está ben, Pois ben, mellor que estar no instituto, sin duda. Sin duda. Sí. Pues la verdad, una tarde bastante placentera aquí en el monte, haciendo land art. La verdad lo pasamos bastante bien. Yo hice una corona compuesta por unos palos y unas tiras con hojas. Pues representa la corona que llevaba el emperador Julio César en sus tiempos de emperador, dirigiendo a toda Roma. Ahí está. O sea, senticheste un emperador Un emperador total. Ajá. Total. Bueno, aquí aproveitando unha estrutura ben estable, 3 árboles aí que salen do mismo tocón, pois simulando a estrutura dun valado, colocando as pedras da forma que se colocaban os valados en seco, sin cemento. Xa a propia forma do árbol foi me dicindo o volumen que foi adquirindo e, bueno, conseguí unha forma antropomórfica, non? Onde se visto desde lonxe parece que che vai a vista que hai unha persona aí, non? Así. E, bueno, a idea disto é a ver como funciona cando vai medrando o árbol, porque isto en realidad non se ten por que destruir. Que pasa que tamén, cando se move moito co vento, hai un certo movimento que as pedras aí foronse asentando, pero, bueno, non sei até que punto aguantará. E como se aprende manipulando, non? Penso que vos aprendeches un poquinho tamén hoxe, non? Bueno, pois de eso se trata. Si cando vayades por aí, sin perturbar a natureza nin os animais, podemos facer estas cousas e formar parte un poquinho máis da natureza, non? Estaría por venir por el monte, dando una vuelta y de repente ver estas cosas. Una tribu indígena que está dando la vuelta a la esquina. Hay una cabaña con blanco. Dice a frase de Buda Gatuma, Repite. A felicidade non é camiño. O camiño é a felicidade, Marco. Toma. Marco.